Bos días. Gracias por vir a este maravilloso espectáculo que vamos a ver hoxe dos nenos e nenas da Mariña e de fora da Mariña tamén. Quero agradecerlles a presencia aquí do señor alcalde de Foz, do Concellería de Cultura de Ribadeo, de alcaldesa de Burela, que agradecemos que nos deixe este local para facer esta representación. Quero agradecer tamén a todos os nenos que veñen dos seguintes sitios. Veñen de Mañón, que aunque na Mariña casi é a Mariña, de Viveiro, de Ribadeo, do Valadouro, de Foz, de Ourense, que está lonxe, pero tamén veñen, de Carreño, que tamén está lonxe, pero tamén veñen, de Asturias e de Burela. Quero agradecerles a todo o esforzo que fan para vir aquí. Tamén quero agradecerlle a toda a organización, sobre todo o traballo dos mestres durante varios meses, e non digamos ahora ao final, que é un traballo con 250 nenos que vades a vir aquí hoxe, que é un traballo moi grande e que eu agradezco. Eu non me presentei antes, eu son Enrique Rodríguez Baixera, son o presidente da Fundación Xesús Baligái, que financiamos e organizamos este maravilloso festival xa no segundo ano, para repetimos o que foi o primeiro, que foi unha cousa extraordinaria. E nada máis, quero agradecerlle tamén a directora deste ano, a Janet Ruiz Costa, que é unha gran directora especializada en nenos, que vai a organizar este maravilloso concerto que leva xa primeiro iniciando aos maestres dos colexios a que enseñen aos nenos como teñan que cantar, e despois, agora ao final, desde ontes leva todo o día e hoxe ensaiando os nenos. E nada máis, moitas gracias a todos e esperamos que o próximo ano podamos vernos outra vez de novo con outro espectáculo como este tan maravilloso. E, sobre todo, gracias aos nenos e nenas que fan os esforzo tamén de vir aquí a cantar. Moitas gracias e que o pasedes ben. Bueno, perdón que perdín a voz, xa traía un pouco perdida, pero agora xa se acabou de perder. O que vades ver agora é un proxecto, como dixo Enrique, socioeducativo. A través da música queremos chegar a facer a educación. E penso que estes nenos que tanto traballaron, espero que este día non se lles esqueza nunca, porque a verdade é que teñen preparadas cousas moi fermosas. Ademais, estáse creando unha rede de mestres e mestras na Mariña, pois a verdade é que é maravillosa, con moitísimas gañas de traballar por eles e de utilizar o canto como ferramenta para non musical só, senón como unha ferramenta educativa. Así que, como nos pasou de todo, tiña máis cousas para dicir, pero como nos pasou de todo, o telón e todo, vamos comezar xa. Gracias. Chegou o meu turno. Ola a todos e todas, benvidos ao Mariña Encanto 2025. Xa sei que vos parece que foi onte cando se acendían as luces deste auditorio, pero xa fai casi un ano. Agora estamos en febreiro, debería decir que fai un pouquiño máis de frío fora, pero bueno, non moito. Pero o verdadeiro calor vadelo notar aquí dentro. O calor que vos vai a dar o noso alumnado, a música e, como non, os vosos aplausos. Este ano o noso Mariña Encanto volve a estar pilotado por unha muller que nos vai levar por mundos musicais. Traballou co noso alumnado durante a xornada de onte, a de hoxe, e quero que recibades cun forte aplauso que veu desde Guimaraes, Portugal, a Janet Costa Ruiz.
Pois imos a dar comezo porque sei que moitos vos estades preguntando e de que vai ir o Mariño Encanto deste ano? O ano pasado iba sobre o mar. Pois ben, vou vos a dar unha pista. É unha pista musical. Tranquilos, non a vou a dar eu, que para iso temos o noso maravilloso alumnado. Iso sí, non volo imos a poñer fácil. Vai ser unha pista difícil porque vai en inglés. Hombre, non tedes que perder detalle, escoitade ben, concentrádevos, porque a volta vou facer exame. Perdón, que me sale a vena de mestra e hoxe é domingo, equivoqueime. Tranquilos e disfrutade da primeira canción, Singing All Together. Non sei se había aquí algunha persona anglofalante, pero efectivamente a canción chamábase Singing All Together, que traducido ven sendo cantando todos xuntos. E diso vai precisamente o noso festival, sobre o feito de cantar, pero non de cantar nun karaoke, vale? Por certo, karaoke, si me vedes o sábado pasado agarrada no micro no karaoke aí a tope con Rafaela Carrá, perdón, Iván, perdón, que digo que vai do feito de non só de cantar, senón do feito de cantar en grupo, porque parécese, pero non é o mesmo. O ser humano canta desde tempos inmemoriais e por múltiples motivos. Pero o certo é que o feito de cantar en grupo xenera unha enerxía moi especial. E hoxe vades ter a gran sorte de poder comprobalo aquí no noso encontro. Algúnha vez pensastes como empezou a cantar o ser humano?
como foi ese paso de deixar os gruñidos e emitir sons melodiosos. Eu sigo gruñindo. Por suposto, eu non estaba ali para comprobalo, pero hai teorías que defenden que todo isto comezou por imitación aos paxaros. Tirade de imaginación e imaginade aqueles paxaros soando e aquel primixenio ser humano escoitando e tentando reproducila, chegando a ser así a persona máis molona de toda a tribu. E o resto da xente, pois, copiándolle o estilo. Basicamente o que pasa hoxe en día co Zara. Deixos con... Imos logo avanzando pouco a pouco nas nosas gañas de cantar e chegamos ao momento no que os seres humanos xa non usan a música para imitar, senón tamén para socializar e cumplir funcións diarias, como pode ser dormir a un bebé. As cancións de berce son algo do máis práctico. Unha canción de berce ben cantada e o bebé durme toda a noite. Probablemente desperte porque lle hai que cambiar o cueiro, porque ten gases, porque lle cae o chupete... Bueno, que as gañas de cantar non están xa no mellor momento. Agora, quero recordarvos a conexión tan especial que hai entre unha nai e un bebé cando o bebé está na súa barriga. A música e as vibracións do son poden acompañar e crear un vínculo moi especial entre o exterior e o interior. Neste caso, o noso alumnado vai interpretar unha peza do mestre Antoni Rodríguez Sabanes, nunha tradución que se fixo libremente ao galego. A peza é un número dunha cantata na que se vos vai contar a historia da princesa Poniegú. Unha princesa que sería levada por unha maldición ao cumplir os 7 anos. O título é Canto de berce para unha princesa negra. Shhh, a dormir. Rora
relaxante, non si? Pois, preparadevos, porque o que ven agora é moito máis movido. Trátase dun popurrí. Bueno, espera, porque estamos no 2025 e xa non se di popurrí. Chámase medley. Ah, non, espera. Ah, Dios, xo dixo miña máis Rebequiña, pa donde vas que non sabes estar. A ver, estamos nun sitio serio, música clásica, unha fundación que promociona a música clásica e teño que falar con propiedade. Así que, se mo permitides, volvo a empezar. A continuación, imos con algo moito máis movido. Unha suite. Moito mellor. É unha suite de canciones infantiles. Está composta por Margarita Muñoz Escolar. Son unha serie de cancións encadeadas nas que se recupera o repertorio infantil. Lembrades? Saltábamos a comba, a goma, a mariola, e todos eses xogos os facíamos cantando. Agora, son vos máis de TikTok e vaiselles máis polo baile, pero podo asegurarvos que ao preparar estas cancións, estes nenos e nenas que agora nos acompañan, gozárono igual que o facíamos nós cando éramos máis novos. Porque diso vai este festival. Compartir a música e fomentala entre a rapazada. E xa de paso, quero aproveitar para dar as gracias ás persoas que fan posible este festival. A Fundación, por organizala e subvencionala, e tamén aos concellos colaboradores. Gracias, e para todos vos, deixo-vos coa suite de canciones infantiles. Pavo, pavito, pavo, al pavo
falei do esforzo da Fundación Xesús Baligái e dos concellos que axudan a que isto sexa posible. Así que agora vou falar da outra pata do banco que sostén este proxecto. Os centros educativos, e máis concretamente os mestres e mestras de música que ensaian coa súa rapazada as cancións que hoxe estades a desfrutar. Xa vos digo eu que moitos destes ensaios son incluso ata fora do horario. Gustaríame que recibirades cun forte aplauso a unha parte deste profesorado para animalos a subir a recibir cada seu diploma, que o teñen ben merecido. Así que, por favor, que suba ao escenario recoller o seu diploma Mario, do Colexio Vistalegre de Burela, Roberto, do Colexio Virxe do Carme, Bruno, do Colexio Francisco López Estrada e André, de Santa María do Valadouro. Arriba! Moitas grazas, chicos. Imos xa pois coa quinta canción. Si non lembro mal, cantaron en inglés, en galego, en castelán, pero aínda non o fixemos na lingua de Janet, en portugués. Coas dúas cancións que van a continuación, imos a facelo. Bueno, casi, porque portugués parecido. Van a facer en brasileiro. A primeira canción chámase Pirulito, que ven sendo algo parecido á nosa piruleta. Así que aí vos deixo disfrutando de Pirulito, que eu vou disfrutar da miña piruleta. Quem gosta dela sou eu.
prometín que a segunda canción tamén sería en brasileiro, polo tanto, repetimos idioma. Pero tamén imos a repetir tema, xa que volvemos aos cantos de Berce. Desta vez ides a escoitar a canción chamada Tutú Marambá. Nesta canción dormimos a un meniño advertíndolle dos perigos. Algo que tamén é moi típico desta zona, seguro que vos sona o famoso vas caer, que o mellor dancho cando xa caíche. O caso é que esta canción de acompañamento hipnotizante no piano vaime servir para que nos acordemos da nosa pianista acompañante e para que lle deades un caluroso aplauso á nosa Carla. James Earp é o autor da versión desta obra que ides a escoitar. Cumpliría o vindeiro ano 100 anos. O gran compositor, director e musicólogo deixounos no 2014 e dedicámoslle agora, con todo o cariño, a seguinte versión protagonizada por todo o alumnado que temos agora en riba do escenario. Para todos vós, Tutú Marambá.
Pois, como hai tanto que agradecer, gustaríame seguir cos agradecementos aos centros participantes deste proxecto socioeducativo da Fundación Xesús Baligái e gustaríame que volverades a recibir cun forte aplauso a outra parte pequeniña do noso profesorado. A Iván, director do coro do Colexio Lois Tobío, a Felipe, director do coro da Escola de Música de Foz, e a Alba, directora do coro Fondo de Nois de Foz. Hola, Felipe. Alba, estás aquí. E Iván, un aplauso para eles. Perdón. Voume apartar para que vexades ben os protagonistas. Con Tutú Marambá entramos xa no ecuador do noso festival. Agora empezan as cancións máis evidentes. Sabedes por que o digo? Porque son aquelas cancións que non deixan lugar a dúbidas de que o tema que guía o noso encontro deste ano é o canto. A seguinte composición é do autor Mark Burrows e o título da canción ponnos directamente na pista do noso tema. Why We Sing. Por que cantamos? A través desta canción intentamos explicar os motivos polos que este alumnado e o seu profesorado decide investir o seu tempo en cantar xuntos. Se mo permitides, vouvos a traducir unha pequena estrofa desta canción que di algo así como: compartide a ledicia, atopa un amigo que é un agasallo interminable que vai retornar unha e outra vez. É fermoso, Pois máis fermosa é a canción. Deixovos con Why We Sing.
cambiamos de tema, pero non cambiamos de compositor, porque quedamos con Marc Barrows nunha obra composta xa para a rapazada máis xove. A obra, que está escrita a 3 voces, chámase Your Song. É unha composición que Marc lle adicou a súa filla con motivo da súa graduación na escola de secundaria. Vai a sorte que papá se escriba unha canción. Na canción, Marc describe a súa filla como se fose unha canción con cualidades como a esperanza, a curación, a risa e o amor, porque todas esas cualidades humanas poden estar nunha súa canción. O tema culmina cun fermoso retrouso no que di: a túa canción é o meu corazón. Penso que non hai moito máis que decir sobre o grado de emoción que trata de transmitirnos o autor. Quedamos, pois, con noso coro xuvenil e a fermosa canción Your Song.
Teño que preguntar algo que non ven no guión, pero necesito sabelo. Estades notando a mesma enerxía que noto eu? Non notades nada, non se vos orizan os pelos. É impresionante. Eu estou encantada. Vamos xa coa recta final do festival e gustaríame continuar cos agradecementos a estes centros de ensino que tanto traballaron aquí hoxe durante tantos meses de traballo, implicación e esforzo. Por favor, recibide cun forte aplauso a Graciela e Nair do Coro Sagrado Corazón de Ribadeo, a Raquel, a Bea e a Dosi do Conservatorio de Viveiro. Hola, guapas. Este oso. Moitas gracias. Moitas gracias, guapas, polo voso traballo. Agora imos afrontar o canto desde un punto de vista aínda non tratado. Volvemos a tirar de imaginación e tendes que imaginar que sodes os primeiros seres humanos na prehistoria. Sodes os primeiros en escoitar por primeira vez un trono ou ver por primeira vez o arco da vella. Impresionante. Tiña que ser tremendo ver todo iso e non reaccionar inmediatamente despois sendo temerosos ou celebrando en grupo. Pois diso vai a nosa seguinte obra. 3 cantos nativos dos indios Krao. Unha obra onde os sons da natureza e dos paxaros se mesturan co canto máis tribal para dar un resultado, asegúrovos, que espectacular.
Genial. Ai, que me gustou pasando. Bueno, sigo cos agradecementos. Agora toca a quenda os dous grupos que veñen de lonxe e que tamén merecen o seu recoñecemento na figura das súas mestras. Por favor, axudádeme a recibir cun forte aplauso a Cristina, directora do coro Cantiga de Ourense, e a Elena, directora do coro da Escola de Música de Carreño. Antes de que baixen, quero añadir algo máis, e é que Cristina é a directora musical de Ourencanto, encontro do que saiu a iniciativa do noso Mariña Encanto. Nos fixemos como Codozara, o que funciona e está ben é o que hai que imitar un pouco. Ai, sí que grazas. E Elena, que seguro que a recordades porque foi a directora do primeiro Mariña Encanto. Por favor, que che temos un cariño moi especial. Un aplauso para ela. Moitas grazas, chica. Bueno, xo sei, encántavos verme no escenario porque sempre veño cargada de boas novas e boa música, a que sí? Por favor, a que sí? Ah, vale, que senón vai un aquí para baixo con dudas, vale. Pero resulta que ahora non traigo boas novas, traigo unha mala ou regular, e é que isto remata, vale? Así que vamos desexar... A ver ese O que me prestaba. Oh, que pena, a min tamén. Pero é que eu confío que po ano volvemos. Ele seguro, eu non sei, porque non sei se me contratarán despois desto, pero garantízovos que confío en que isto volve outra vez. Pois nada, sei que estades pensando, pero como van a rematar? Se aínda non falaron de como influe o canto nas supersticións. Hai muller ou nos cantos de labor que miña mãe iba a lavar ali ao pozo, cas amigas e cantaban, e non falaron deso tampouco, nin no canto nas sobremesas ou nas tabernas, que tamén nos gusta. Pero é que non dá tempo, temos o mal vicio de comer e estes cativiños e cativiñas xa teñen fame. Acaso é que agora o coro xove que vedes sobre o escenario vai nos agasallar cun novo punto de vista. Unha especie de oración, pero neste caso un canto elevado ao ceo polo mesmo Leonard Cohen, e que damos fe chegou a todos os puntos do planeta. Collede un pouquichiño da enerxía desta canción e enviade ao ceo, porque garantízovos que vai chegar. Aquí vos deixo con Aleluya de Leonard Cohen.
Que bonito. Ai. Pois xa rematamos. Agora vades ver moito movimento no escenario, moito movimento nos corredores. E é porque chegou o momento do canto en común. Tamén tendes que participar e deixarvos levar por unha pequena invitación que vos van facer os pequenos para que vos animedes a cantar con eles e compartades a súa enerxía. Pero antes, volvo os agradecementos, porque é que isto hai que agradecelo, porque é que senón non funcionaría nin sería posible. Así que quero que, por favor, mentres os pequenos e as pequenas se colocan, que lle derades un forte aplauso, por favor, a esta muller que casi pasou desapercibida e que tanto traballou. Un aplauso para a pianista Carla. Mira. Bonita. Non sei se vos fexastedes, pero con cada nota regalo unha sonrisa preciosa. E seguimos cos agradecementos, porque tamén lle queremos dar as gracias a esta muller que con esas maus, como fan, verdad? Increíble. Eu faigo na casa e a mí naide me fai caso, pero esta muller para arriba así, calan... Aquí. Jané, moitísimas gracias por enseñarnos tanto e por darnos parte da túa magia. Hola, toma. Ay, qué bonitas. Gracias. Gracias, chicas. Teño que decir que é o ramo que levo por ano, así que po ano a ver se volvo para ter outro ramo, porque... Gracias. Ay, bueno, sigo con isto así, a ver se o sei facer. Ay, que guai. Como vos decía, xa temos todo a punto, verdad? Estamos todos colocados. Vai iniciar o canto común. É unha canción do mestre Josué Elverdín que resume o que hoxe se intentou recrear aquí e que penso que sí que se conseguiu. A canción titúlase Por esto cantamos juntos. Animádevos, deixádevos levar polos pequenos, vades a aprender a letra, garantízovolo, e ata sempre. Isto é unha gozada. Que sorte temos de formar parte de todo isto. Papás, mamás, tíos, tías, avós, aboas, un bico enorme e ata o ano que ven.